Por segundo ano consecutivo, a bandeira verde de Galicia loce en Praia Xardín. O galardón que outorga a Consellería de Medio Ambiente premia a aqueles municipios da comunidade que destacan polas súas boas prácticas ambientais e de protección e conservación da paisaxe. Esta mañá procedíase o seu izado, un acto que contou coa presenza da propia Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez. Na súa intervención destacou as 33 bandeiras verdes entregadas este ano pola Xunta, 9 máis que o ano anterior, como exemplo de compromiso dos concellos coa protección ambiental e o cuidado da paisaxe. Atopámonos con que, si o primeiro ano tan só foron 2 os concellos que acadaron a bandeira verde, agora, anos despois, un total de 33 concellos teñen bandeira verde, entre eles está Boiro. E o importante non é conseguila unha vez, sino que é conservala, porque somos moi exixentes, os proxectos que teñen que desenvolver teñen que acreditar que se realizan, ou ao menos que teñen unha planificación, e do que se trata é de cuidar a nosa paisaxe, e cuidar a nosa paisaxe e cuidar o noso medio ambiente. De cara ao vindeiro ano, avanzou tamén que a Xunta creará a rede de concellos Bandeira Verde de Galicia, da que poderán formar parte aqueles municipios que teñan polo menos 3 destes distintivos dende o ano 2020. Parabéns a Boiro, porque unha vez máis fai o izado da súa bandeira, e aqueles concellos que por 3 anos consecutivos teñan a bandeira formarán parte dunha rede de concellos de bandeiras verdes que tamén terán os seus beneficios por parte da comunidade autónoma, e sobre todo poñerémolos en valor non só en Galicia, sino a nivel europeo. Pola súa banda, o alcalde agradeceu este recoñecemento que dá visibilidade ao traballo que se realiza dende o Concello de cara á sostenibilidade e á protección do medio ambiente. A verdade é que Boiro é un pueblo moi dinámico e que estamos traballando tamén para esta sustentabilidade medioambiental, como é o cambio de luces LED en todo o noso núcleo. Puxemos varias medidas para conseguir esta bandeira, que non é o obxecto da bandeira, sino as medidas que se toman para reducir o CO2, etc. Non? Entón, un ano máis, darlle as gracias á Consellería e á Conselleira por este tipo de iniciativas e que os concellos avancemos sobre unha maior sostenibilidade.